O Nadal é tempo de reencontros, de moita comida e de celebracións. Un dos clásicos de entre os clásicos son as ceas de empresa e tamén as xuntanzas de familiares ou amigos en restaurantes. No Salnés o sector nota un incremento paulatino do número de reservas a medida que se achegan as festas. Se que a demanda é maior entre Noiteboa e o Día de Reis, cunha data marcada en vermello no calendario, o día de fin de ano, e que cada vez son máis os que se animan a pasar a derradeira noite do ano nun restaurante. Esa noite, ademais, hai un tipo de público moi fiel ao Salnés, familias enteiras procedentes do país veciño que escollen esta zona para celebrar o ano novo. Dende que empezou a ponte ata o de agora, os restaurantes están a tope con este tipo de eventos e a partir desta fin de semana o movimento máis festivo de cara aos viños, a hora do viño, e sobre todo dende o 26 en adiante hacia Reis é unha zona de moita afluencia de turista portugués, que lle gusta moito vir á zona do Salnés en familia, celebrar a noite de fin de ano, Reis e demais, sí que se nota. E sendo estas unhas datas tan sinaladas, os que cean fora da casa aproveitan para gozar da gastronomía con maiúsculas. Coa excusa de estar no Nadal, seica non estamos tan atentos á saúde da nosa carteira, senón que máis ben todo o contrario. Se nota que hai esas ganas de pegarse esa homenaxe de Nadal e guicear ben, moito consumo de marisco, bos viños, espumosos galegos, cavas, sí que se nota. Segundo un estudo, este ano as reservas en restaurantes para ceas de Nadal incrementarase no estado un 140% con respecto ao ano pasado. Calcúlase que de media cada un de nós podería chegar a gastar uns 35 euros. Con todo, nos días sinalados destas festas, boa parte dos enquisados estarían dispostos a gastar un chisco máis, chegando incluso aos 50 euros de media por persoa.